Ola, boas, son Dani de Dafit. A proposta de hoxe vai dirixida para os maiores. Consta nun circuito de 5 exercicios moi sencillos, donde traballaremos os grupos musculares principais. Ben, os 5 exercicios, uns serán nunha pared estable, outros no suelo, co cal recomendaríamos unha esterilla ou algo acolchado, e dúas botellas, ben sea de 1 litro, litro e medio ou 2 litros. Como vamos a facer estes exercicios? Pois vamos a traballar durante 30 segundos e vamos a descansar outros 30 segundos antes de cambiar ao seguinte exercicio. Se non temos un reloxo ou non queremos contar, podo ir contando eu. 1, 2, 3, hasta 30. Apoiamos a espalda na pared e a cadera. Según vai abaixando a cadera, máis dificultad añado o exercicio. Importante, rodillas hacia fora e manter a espalda apoiada. Colocamos as mans á altura de peito, acercámonos á pared e empuxamos a pared. Codos hacia baixo. Se nos parece moi sencillo, separamos un poquinho da pared e facemos o mismo traballo. Intentamos non tirar de cuello, vamos acompañando os brazos con movimiento, apretando o abdomen fuerte. Cada vez que subo, zona lumbar contra o suelo, e soltamos aire. Rodillas, ancho de caderas e os pés alineados. Desde aquí, flexionamos codos hasta hombros. Unha vez chego aos hombros, fago un xiro hasta arriba. Recollo como subín e volvemos á posición de inicio. Mismo traballo. Frente, paralelo ao suelo, elevamos brazo esquerdo, perna dereita e cambiamos brazo dereito, perna esquerda. Vamos coordinando e vamos facendo este exercicio. Se nos tira das cervicales, podemos enrollar unha toalla e apoiar a frente e seguir co movimento. Ben, pois esos son os 5 exercicios. Entonces, ahora podemos repetilo entre 3 e 5 veces todo o circuito. E desadecuando un poquinho según o nivel, tamén podemos utilizar un poquinho máis de peso ou incluso podemos variar os tempos, aumentar ou reducir os tempos.